Bueno, míster, parece mentira que con la primera media hora luego acabe el partido como acabó. Sí, bueno, era un partido hoxe, pues, condicionado polo vento que condicionou tanto a primeira como a segunda parte a adaptarnos bueno, pues a certas situacións que evidentemente non estamos habituados, o que é difícil controlar, sobre todo que é difícil controlar. Creo que o equipo entrou moi ben, cas ideas claras, moi ben axustado na presión, xerando moitas situacións, chegando moitas veces e con facilidade á área rival, dentro das circunstancias creo que o partido que nos pretendimos e o que se podía facer. Bueno, creo que xeramos un número de chegadas xa non só na primeira parte, senón en general no partido moi alta para, cando menos, facer algún gol. A segunda foi un pouco máis aberta, pero, bueno, lóxicamente nós estábamos por detrás no marcador e co aire en contra, nos quedaba outra que xogar para baixo e tratar de levar a iniciativa e ter moito balón aí coa entrada de Pedro. Creo que melloramos moito no xogo interior e tivemos a capacidade de chegar moito. Sinceramente, eu vou satisfeito co traballo dos xogadores. Evidentemente, pues, queremos ganar e queremos que os puntos nos permitan, non, estar seguros na clasificación, pero o partido dos futbolistas e o partido do equipo creo que é bo, completo, generando moitas chegadas, incluso ata o tramo final, tendo as ideas claras, sabendo como gestionar a pelota e como chegar. Nos faltou, pues, bueno, un pouquinho de sorte tamén, aí ese largueiro, esas situacións que incluso a última xogada somos capaces de entrar con balón controlado, Coque dentro da área, definir esas situacións, pero creo que o equipo estivo moito mellor que outras veces en moitas facetas. Evidentemente, cando xogas co aire condicionando o partido, pues calquer situación, calquer detalle, pues pode condicionar o choque. Hoxe creo que o Coruxo se leva demasiado botín, un equipo pues, ben traballado que creo que hoxe foi totalmente inferior e superado por nós e bueno, me sabe mal porque creo que eso, é un día para estar satisfeito do equipo e do traballo dos futbolistas, pero lóxicamente a estas alturas o que queremos é puntos, non os temos, temos que traballar para conseguir vencer xa o seguinte partido, pero creo que o equipo está no camiño, na actitud adecuada e creo que este partido nos ten que fazer ver que estamos máis perto de ganar partidos que de perderlos desta forma, ¿no? El siguiente en casa es contra Sarriana, tiene pinta de ser un partido importantísimo. ¿Qué le pedimos al público? Bueno, nos intentamos desde dentro darlles todo o posible ou que se sintan identificados co equipo, que se sintan representados, todo o pobo, e creo que o equipo fai en liñas xerais durante toda a temporada aquí na casa. Creo que deu sempre unha boa versión, nós o vamos a facer, pedirles pues, que estén con nós, que as familias cando máis se necesitan en os momentos máis complejos. Eu, como digo sempre, non? Cando as sensacións e o fútbol te acompañan os momentos difíciles é máis fácil de poder superalos. Creo que hoxe é co que nos temos que quedar. A imaxe do equipo e o que intentou o equipo ata o final creo que é moi bo e nos temos que quedar con eso todos e ojalá, pues, entre todos, entre eles e entre nós, o seguinte partido en casa. Primeiro temos outro moi importante que é o que nos ocupa, pero estes dous da casa evidentemente temos que sacalos, temos que gañalos e queremos facelo. Con eles vai ser moito máis fácil e o que nos compete que representar o pobo, a afición e o club desde dentro seguro que vamos a facer porque o equipo quere e o equipo non deixa de intentalo.